Muy buenas tardes, señoras y señores, y muchas gracias a todos y a todas por su asistencia esta tarde. Gracias, en primer lugar, a doña Ángeles Tilvejar, directora del Museo de Pontevedra, y a todo el Museo de Pontevedra por la colaboración tan bonita y tan destacada que han hecho para que este ciclo de conferencias sobre la Semana Santa que hoy inauguramos sea una realidad. Gracias también a los presidentes de las cofradías penitenciales, a los cofrades de la Semana Santa de Pontevedra, al clero de nuestra ciudad por acudir a estos actos. Porque hoy comienzan los actos de la celebración del 75 aniversario de la fundación de la cofradía de nuestro Padre Jesús con la Cruz a Cuestas, nacida precisamente en ese momento en el que se estaba restaurando toda la Semana Santa de Pontevedra, puesto que llevábamos desde el año 1933, en el que no hubo ninguna procesión de Semana Santa, y a partir de ahí únicamente se celebraba la procesión del Santo Entierro. Y gracias al trabajo, en primera instancia, de un artista pontevedrés, coadjutor desde 1947 de la parroquia de San Bartolomé, don Luis Pintos Fonseca, fue posible materializar en el año 1949 la restauración del ceremonial de nuestra Semana Santa. Bien, este programa de actos que hemos organizado desde la cofradía de nuestro Padre Jesús con la Cruz a Cuestas comienza con este ciclo de conferencias que hoy inaugura la persona que tenemos aquí ante nosotros, ciclo que continuará los próximos jueves, 14 y 21 de marzo, con dos nuevas conferencias, pero eso sí, las siguientes conferencias serán a las 7:30 de la tarde también en este mismo lugar en el que ahora mismo estamos. Y esta programación concluirá el sábado 23 de marzo con la misa de Acción de Gracias que celebraremos a las 8 de la tarde en la Basílica de Santa María la Mayor, presidida por los conciliarios de nuestra cofradía y a la vez párrocos solidarios de Santa María. Bien, hoy tenemos con nosotros a Mateo Fontán Couto, una persona que para todos ustedes es sobradamente conocida, pero igualmente es necesario recordar algunas cosas sobre su trayectoria. Licenciado en Historia por la Universidad de Santiago de Compostela en las orientaciones de Arqueología, Prehistoria e Historia Antigua y posteriormente posgrado en la misma universidad en Historia, Teoría y Método de las Humanidades y las Ciencias Sociales. A nivel profesional, Mateo lleva muchos años trabajando como arqueólogo, trabajando en proyectos de distintas instituciones públicas, como la Diputación de Pontevedra o la Universidad de Vigo, y participando en excavaciones de yacimientos tan emblemáticos como son, por ejemplo, el Alanzada, Adrobello o Santa Trega, entre otros muchos más. Junto a ello, ha publicado numerosos artículos en distintos medios, revistas, prensa y sobre todo también en Internet y en las redes sociales, donde es una persona muy, pero que muy activa. Y en esos trabajos él acostumbra hablar de las distintas tradiciones de nuestra ciudad. Y, como no, una de las tradiciones de las que ha hablado y seguirá hablando es sobre la Semana Santa pontevedresa. También es miembro de la Cofradía del Espíritu Santo, de la que forma parte de su Junta de Gobierno como vocal, además de ser su historiador y, como tal, autor del guión del documental Aulas y Ceras, que narra y cuenta la historia de esta cofradía penitencial de la que en el año 2010 recibió su insignia de plata. Y hasta aquí lo que todos conocemos de Mateo Fontán Couto, a lo cual me gustaría añadir algo más, porque Mateo y yo nos conocemos desde hace muchos años. Yo recuerdo a Mateo, siendo un chiquillo, la tarde del jueves y del viernes santo, junto con otros 11 niños de la cofradía del Espíritu Santo, participando en los oficios. El Jueves Santo, esos 12 chiquillos hacían de apóstoles en el acto del lavatorio y el Viernes Santo nos ayudaban a los monaguillos de Santa María en el acto de la adoración de la cruz. Y recuerdo al presidente de la cofradía, Pepe Brea, darles alguna que otra cariñosa colleja cuando no llevaban el hábito bien vestido. Y unos años después, cuando a mí se me dio por empezar aquí en esta casa, en el Museo de Pontevedra, empecé a trabajar codo con su padre y veía por todas las tardes a Mateo jugando al fútbol con sus amigos en la Plaza de la Leña y también vi cómo su padre, Chicho, de vez en cuando les tenía que echar alguna pequeña bronca cuando le daban con el balón a las paredes del museo. Y hoy nos viene a hablar
de un tema muy interesante. Imágenes de la Semana Santa de Pontevedra en el arte. No les voy a desvelar de lo que nos va a hablar, pero les prometo y les aseguro que les va a sorprender lo que nos va a contar y lo bien que lo va a hacer. Así que, maestro Mateo, tiene usted la palabra. Ben, moitas grazas pola garaimosa presentación, José Luis. Moitas grazas tamén a Ángeles. Imos comezar, como diría aquel, polo principio. Bueno, boa tarde a todos e a todas. Imos comezar polo principio. Claro, ao principio foi o verbo, mas ao principio tamén foron os agradecementos. E hoxe, véxome obrigado a agradecer en primeiro lugar, a cofradía de Nuestro Padre Jesús con a cruz a cuestas, de aquí en adiante, esa que falarei en galego, na súa vertente do noso Pai Jesús coa cruz ao lombo, polo convite a este ciclo de conferencias alrededor da Semana Santa de Pontevedra, que teño a honra de inaugurar hoxe, non? Esta cofradía, unha cofradía fundacional da nosa Semana Santa, unha cofradía rigorosa. Non quero deixar pasar a oportunidade de felicitarla polo 75 aniversario que celebra, unha efeméride que comparte coa outra cofradía decana da cidade, a cofradía da Veracruz e Misericordia. Ambas as dúas desexarlles canto menos outros 75 anos máis de vida, e como estou seguro que todos os aquí presentes chegaremos ata ali, pois saberemos como está a causa daquela. Como xa digo, esta confradía é unha confradía rigorosa que coida os detalles, que coida as efemérides. Podemos contemplar o fermoso logotipo que crearon para este 75 aniversario. Xa fai 5 anos presentaban este outro polos 70 anos de vida. Pola feitura tamén das súas imaxes titulares, o seu Pai Jesús coa cruz ao lombo ou polo centenario no 2015, da feitura do Cristo Sacente, obra de Joan Carrera e de Junder, deseños precisamente de José Luis. Tamén foi esta cofradía a promotora de varios ciclos de conferencias comprendidos entre os anos 2008 e 2011 que tiñan a Semana Santa como tema central e máis concretamente a Semana Santa de Pontevedra. Foi precisamente un 3 de marzo de 2008 a primeira desas conferencias co título de El arte na Semana Santa que impartiu José Luis Fernández Sieira. Ben, tampouco quero deixar hoxe pasar a oportunidade. Eu tiven a honra de participar non hai moito tempo dun seminario nesta mesma casa sobre arqueoloxía. Nel puiden lembrar a figura do meu pai que traballou moitísimos anos nesta casa. Hoxe non podo deixar pasar a oportunidade de lembrar a unha persoa moi querida que deixounos o 25 de novembro. Estou me referir a Manuel Villaverde Doval, a Manolo, que é unha persoa tan vinculada a esta casa. Ainda hoxe, cando entro por esa porta e non o beso, pois sorpréndeme moitísimo, o voto moito en falta. A colación disto, traio dúas imaxes, pido perdón pola súa calidade, pero que precisamente son unha representación do Museo de Pontevedra na Semana Santa de 2004, acompañando a confraría do Espírito Santo, e na procesión do Venres Santo, na procesión Xeral do Santo Enterro. Nelas podemos ver pois, a Manuel Villaverde Doval, a Manolo, a Xosé Fuentes Allende, portando o estandarte, o pendón, histórico ex-secretario técnico do Museo Pontevedra, hoxe aquí presente, e a Xosé Manuel Fontán Portela, que ademais foi moitísimos anos membro desta confradía do Espírito Santo, directivo, confradía que lle otorgou a título póstumo a insignia de ouro. Sirva este pequeno a lembranza no seu inesquecible Manolo. E aproveitando isto, estas dúas fotos, pois podemos empezar o noso pequeno percorrido precisamente por esta casa, porque o Museo de Pontevedra é unha institución que sempre tivo a ben, chegado o tempo de Semana Santa, de iniciar unha serie de actividades, de obradoiros ou mesmo conferencias alrededor da celebración. Tal foi o caso en 1981 dunha mostra
que supuso a número 126 do Museo Pontevedra e que levou o título de La Pasión en el Arte. Celebrouse do 4 de marzo ao 4 de abril de 1981. Esta mostra foi articulada íntegramente con pezas da propia institución, do propio Museo de Pontevedra. E tamén foi articulada en varias seccións, tales como foron escultura, pintura, fotografía, debuxo, artes menores, acibeches, argadelos, esmaltes, ou un capítulo de varias. Trouxen aquí, bueno, unha especie de catálogo, ou máis ben inventario das pezas que se amosaron nesa importante mostra, quero falarvos de algunhas delas, non? No capítulo dedicado á escultura foron 15 as mostras, as pezas expostas nesa exposición, algunhas delas procedentes de templos desaparecidos na nosa cidade, como era o antigo Hospital de San Xoán de Deus, do que procedía, por exemplo, unha dolorosa atribuída á escola de Gregorio Fernández, que ben podría ser esta, que hoxe mesmo se atopa na exposición permanente do Museo de Pontevedra. Tamén outros exemplos foron como, por exemplo, un Cristo dun cruceiro en representación da nosa arte popular, ou aqueles icónicos bustos da Ecce Homo ou da Dolorosa, tantos tanos expostos no Castro Monteagudo, saídos do taller de Pedro de Mena. Entre estas esculturas faise unha referencia tamén a un Cristo en expiración, anónimo galego do século XVII, que, sen dúbida, fai referencia a esta imaxe, a esta talla do Cristo da Expiración, unha talla pertencente aos fondos do Museo de Pontevedra, pero que estivo en depósito non hai tanto tempo, en exposición ao culto, no convento de Santa Clara, formando un fermoso calvario coa Virxe da Misericordia vestida da Hebrea e co San Xoán da autoría de Ponte Otero. Claro, coa marcha das últimas clarisas e o peche do convento, agora mesmo pois a escultura non está exposta en ningún templo, en ningún organismo. Foi recuperada esta talla pola Confradía da Veracruz e Misericordia, incorporada ás procesións da Semana Santa de Pontevedra tras unha axeitada restauración. Mas a súa vinculación coa Semana Santa de Pontevedra xa viña de antes, pois esta era unha talla que adoitábase utilizar na representación de autos sacramentais que tiñan lugar habitualmente nas ruínas de San Domingos, representando autos como este, a representación do auto da Quinta Angustia, do que traio aquí dúas fotos. Ben, no apartado da pintura desta mostra a que nos estamos a referir, poderíamos salientar a exposición de pezas como este díptico famoso nos últimos tempos, pois tivo que ser devolto a Polonia, de onde saiu, tras demostrarse que foi vítima dun espolio por parte do movimento nazi, non? Este díptico é atribuído á autoría de Dierick Bautz, ou canto menos ao subcírculo. Amosa dous retratos sobre fondo dourado, unha dolorosa e un Ecce Homo. Son dous cadros exentos, mas este tipo de obras conforman un único conxunto. Estaba deseñada para a devoción popular, a devoción particular na casa, e non así para, por exemplo, estar expostas ou penduradas nunha iglesia. Ben, tras presentar os oportunos informes ao Museo de Pontevedra, esta institución decidiu devolver o díptico medieval no século XV ao goberno polaco, pois se descubriu que pertencía esta obra a unha colección formada xa no século XVIII por unha princesa chamada Isabela Sartoresca. Entre as moitas pezas saqueadas encontrábase esta, que foi sacada no 1944, como digo, polos nazis.
Ao Museo Pontevedra chegou precisamente no 1981, o ano da mostra no que estamos a referir, da man de José Fernández López. José Fernández López, que foi un empresario e un grandísimo mecenas para esta casa e para outras, como tamén o Museo Provincial de Lugo, pero máis sobre todo para esta. Precisamente un dos 7 edificios do Museo Pontevedra leva o seu nome, o nome de Fernández López, en homenaxe. Posiblemente, al parecer, José Fernández López adquirira este díptico nunha tenda de arte en Antigüedades en Madrid. Ben, pois, atendendo a lei de 2017 pola cal calquera ben de interese cultural sustraído ou saído dun país membro da Unión Europea de forma ilícita, preceptivo de ser devolto, o Museo de Pontevedra acatou esta normativa, devolveu o díptico non fai tanto tempo, saiu en moitos medios, foi bastante famoso o acto de recepción no Museo Nacional de Poznan, onde quedou o museo como un exemplo de ben facer, neste senso, pola devolución dunha obra expoliada. Teño que recoñecer que a min particularmente doume un pouco a perda, non, deste díptico tan velido, que eu, cando era moi cativiño, como dicía José Luis, pois sempre non aproveitaba para ir ao Castro Monteagudo e botarlle sempre un ollo. É unha fantástica obra onde predomina o dramatismo e o detallismo nos rostros. Outra das pinturas nesta mostra de La Pasión en el Arte, de 1981, foi este cadro de Gregorio Ferro Requeixo, pintor coruñés, que como vemos, é unha versión do afamado Cristo de Velázquez, realizado contra 1775. É unha excepcional pintura. Gregorio Ferro Requeixo foi un pintor de moito éxito, sostivo moitas pugnas con un tal denominado Francisco de Goya. Dixe que con esta pintura venceu nunha oposición a bolsa para a Academia de Bellas Artes de San Fernando. Como curiosidade, dicir que tamén esta Real Academia de Bellas Artes de San Fernando, o primeiro depósito que realizou noutra institución foi precisamente neste Museo de Pontevedra con esta obra. Foi no 1929 a instancias de Francisco Javier Sánchez Cantón. Contaba Filgueira Valverde unha anécdota que oído que deixou por escrito, que cando os visitantes ao museo chegaban diante deste cadro, pois moitos deles, invadidos pola emoción, poñíanse a rezar diante do cadro. Ben, no tocante aos debuxos que desta exposición, traio uno en concreto porque ten moito que ver coa Semana Santa de Pontevedra. Esta representación, este debuxo do Cristo atado á columna, xito na Basílica de Santa María, no catálogo dásenos o escueto dato de que pertence un debuxo saído da cátedra do profesor Salazar, sen máis, pero vemos a súa feitura tan acaída, tan parecida a esta talla, que é unha talla que procesiona no Xove Santo, na procesión dos pasos de Pontevedra, acompañada da confraría do Corpo Santo. Vemos outras imaxes desta talla, que é unha das máis antigas das que actualmente procesionan na nosa Semana Santa. Bueno, non vou detaerme tampouco en todas as obras que se expuseron nesa famosa exposición, tan só dicir que expuseron a Cibeches con representacións da Quinta Angustia, ou, por exemplo, outros exemplos son aquí os que traio, a Flaselación atribuída a Diego Polo, ou varias obras e estudos de Alfonso Daniel Rey de Castelao, como estes debuxos dos cruceiros incluídos na súa famada obra As Cruces de Pedra na Galicia, ou o Cristo das Penas de Castro Gil. Ben, co paso dos anos, esta institución continuou coas actividades unidas ao tempo da Semana Santa. Nos últimos tempos ven sendo habituais os ciclos de visitas comentadas alrededor de obra vinculada á propia institución, de obras, bueno, claramente de temática religiosa. Por exemplo, no 2012, o Gabinete de Didáctica do Museo de Pontevedra,
creou un outro ciclo de obras alrededor dunha iconografía, a iconografía da Virxe, que tuvo como fío conductor a iconografía da Virxe da Piedade. Unha iconografía moi popular en Galicia, pois simplemente temos que atender aos nosos cruceiros, que porque é unha das imaxes máis representadas nelas, e tamén na arte esta iconografía, que a pesar de que non sae nos evanxeos canónicos, é unha, digamos, unha inventia da devoción cristiá, sí que gozou de moita popularidade en diversas representacións e soportes artísticos. O Museo de Pontevedra tesoura varias imaxes e iconografías da Virxe da Piedade. Mas como Paula Tilbe, na seguinte conferencia deste ciclo, o día 14, vai falar precisamente da iconografía da Virxe da Piedade a través das coleccións do Museo de Pontevedra, eu deteño-me aquí porque non quero facerlle ningún spoiler. Mas sí que vexome obrigado a falar ou dar uns poucos apuntamentos desta outra piedade, aquí tamén atesurada no museo, porque xa que vou falar da imaxe da Semana Santa de Pontevedra na arte, pois este é un dos exemplos máis recoñecibles e máis famosos do mesmo. É o retablo da Virxe da Piedade, obra de Juan Luis López García, outro famoso pintor galego. Simples apuntamentos, decir que é obra de Juan Luis López García, que realizou entre os anos 69 e 70, representa o altar de Xito na Basílica de Santa María, mas o autor troca o fondo pétreo, o fondo de pedra, por un fondo paisaxístico do rural galego, un grupo de 9 persoas. Ao parecer, podría ser que ese fondo, que esa paisaxe, pertencese a unha paisaxe localizada no concello de Cuntis, pois este pintor pasaba estadías nese concello. Ten como protagonista o cadro a Virxen das Angustias, unha talla venerada na Basílica de Santa María, é unha imaxe do século XIX, obra de Juan Manuel Magariños Blanco, que veu sustituir a outra imaxe que xa estaba nun estado de conservación moi delicado. No entanto, o Cristo é do século XVIII e reutilizouse, por así dicilo, para completar este conxunto escultórico. A imaxe das Angustias participa da Semana Santa de Pontevedra, na procesión xeral do Santo Enterro, dende 1950. Dende 1962 o fai acompañada pola confradía do noso Pai Xesús do Silencio, confradía que en 1969 realizará un fantástico palio de 12 varais para sacala en procesión. Este motivo, este efeito, constituirá un cambio, mudará a posición orixinal do Cristo, que deixará de mirar ao rostro da nai, e agora a nai perde un pouco a vista cara aos ollos do fillo. Vemos aquí outras imaxes da talla na súa capela, dos Barbeito e Padrón, na Basílica de Santa María. E aquí rescato unha imaxe antiga, coa disposición orixinal, vemos aí como o Cristo no regazo da nai, a nai miraba frontalmente ao seu fillo. E ao carón desta imaxe, outra foto de Diego Torrado, co actual paso de palio no que procesiona na actualidade, e xa co Cristo na disposición na que podemos contemplalo actualmente. Vemos como Juan Luis López xa pinta, xa realiza a seu cadro coa posición do Cristo mudada. Ben, non vou deixalo aquí porque xa, como digo, Paula podrá ampliar moita máis información na súa conferencia sobre esta imaxe e falará con moita máis autoridade tamén. Pero vamos a pasar deste formoso cadro a outro, que é este, o Cristo de Casal Dourado, da autoría de Carlos Sobrino Buigas. Carlos Sobrino Buigas foi un recoñecido pintor pontevedrés, membro dunha saga familiar, a do Sobrino, moi vinculada ao mundo da cultura, ao mundo do arte. Carlos Sobrino foi fillo de Luis Sobrino Rivas, tamén foi o seu avó, era pintor. Era irmán de Ramón Sobrino Buigas, un destacado naturalista e arqueólogo, pioneiro na catalogación dos petróglifos galegos,
foi autor do famoso Corpus Petroglyphorum Galaeciae, entre os curmáns destacables de Carlos, tamén de Ramón, poderíamos adiantar a figura de Enrique Campos Sobrino, un excelente debusante, membro da Sociedade Arqueolóxica de Pontevedra, entidade con a que tamén participará e colaborará Carlos Sobrino, e outro dos curmáns destacados sería o escultor Fernando Campos Sobrino, escultor do que o museo conserva e expón obra, mas tamén temos obra deles parecida pola ciudad, non? Nas Palmeiras temos ese monumento a Vicenti ou diante da Facultade de Belas Artes o monumento ao Dr. Marescot, esa, incluso falando de escultura religiosa, na Iglesia Conventual de San Francisco ou San Antonio de Padua, é obra de Fernando Campos Sobrino, ao igual que o é o Santiago Peregrino, no retablo principal da Igrexa de Santiago Peregrino do Burgo. Ben, esta obra do Cristo de Casal Dourado obtivo en 1915 a terceira medalla da feira de, teño aquí o dato, de Bienal de Artes, da Exposición Nacional de Bellas Artes. É unha obra na que chegou ao Museo dende o Club Español de Bos Aires, posiblemente, tal como anotara nos un momento Ángel Estilbe, chegara ali a Bos Aires nalgún outro tipo de exposición que se montara por aquel tempo, nos anos 20, na capital argentina. Bueno, despois, tras algunhas vicisitudes, volveu recadar en Galicia, e xa témola aquí con nos en este mesmo edificio, non? O cadro representa pois a dúas mozas, a dúas rapazas, en esa actitude devocional. Unha delas pois, sostén un aceito de ofrenda, un exvoto de cera, están diante dun altar cunha ornacina, cunha urna, na que dentro está unha imaxe dun Cristo xacente. Completan a composición tres figuras, no lado dereito e ao fondo, tamén nunha actitude recollida e unha actitude contemplativa. Falando un pouco con Ángel Núñez Sobrino, que é un destacado coñecedor da obra de Carlos e de todos os sobrinos, el mesmo é de Banceiro da familia, dicíame que esta é unha composición moi estudiada, porque a Carlos Sobrino gustáballe moito tomar notas e apuntes do rural galego, do natural e das súas xentes, non? Polo tanto, tamén o topónimo de Casal Dourado lévanos pois moi preto daqui a un lugar en Lérez que recibe ese nome, mas non se atopa ningún monumento que sepamos religioso ou algún tipo de imaxe parecida. Entón, o que podemos interpretar é que Carlos Sobrino recolle elementos daqui e da colá, realiza unha composición pois tomando apuntes do natural rural, un topónimo que lle resulta coñecido. E, por suposto, este retablo, esta capela, esta representación dun sacente que toma, evidentemente, da capela, o retablo da Virxen da Soidade sita na Basílica de Santa María. Vemos como o parecido é innegable, mesmamente na moldura da propia urna, vemos que é calcada a da urna na Basílica de Santa María, e o rostro, sobre todo, do Cristo xacente, o ángulo, a expresión, a caída do pelo, cuspidiña, non? Por así dicilo. É certo que no cadro pois, a imaxen está tapada, na escultura está espida, e a almofada tamén cambia, mas está claro que o modelo do que bebeu Carlos Sobrino é esta outra imaxe da retablo da Virxen da Soidade. Unha Virxen da Soidade que, por certo, tamén toma parte nas procesións da Semana Santa de Pontevedra, foi o Mércores Santo, acompañando Cristo coa cruz ao lombo da autoría de Aldrei, e o fai na procesión organizada pola pola confradía da nosa nai, da Maior Dor. Con respecto ao xacente, a este xacente non temos constancia de que participase en algunha procesión da Semana Santa de Pontevedra, aínda que barruntamos que moi posiblemente participara na procesión do Santo Enterro organizada polos dominicos. É unha imaxe importante porque a temos documentada a súa autoría polo escultor Esteban Zendón Buceta. E ao respecto traio este asento de gasto
que se recolle nun libro de contas de 1667, no libro primeiro de la cofradía Nuestra Señora de la Soledad, un libro que se conserva no arquivo parroquial de Santa María. Podemos ler, se xogamos un pouco a ser paleógrafos, pois podemos ler primeiramente, dan en data que le hacen buenos 400 reales que dieron a Esteban Zendón, escultor, por la hechura de la imagen del Santo Cristo que está en el sepulcro de esta capilla. Bueno, este dato é importante porque revelanos a súa autoría, Esteban Zendón Buceta, un autor que tamén realizaría outra das imaxes míticas da Semana Santa Pontevedresa, como é este Cristo da Coroación de Espiñas, popularmente conhecido como Ece Homo, tamén formando parte dos fondos do Museo de Pontevedra, moito tempo exposto no baixo do edificio García Flórez, como digo, unha das máis emblemáticas imaxes da nosa Semana Santa. Chegou a sair coa cofradía do noso pai Jesús coa Cruz ao Lombo, e despois moi cedo tamén os faría coa nosa coa cofradía do Espírito Santo, que acompañaría a to ano de 2008, no que a Xunta Directiva, debido ao seu delicado estado de conservación, pois decidiu facer unha réplica, unha exitosa réplica que realizaría o escultor compostelá Manuel Delgado Gambino. Pois está documentada tamén por Esteban Zendón Buceta a autoría desta outra imaxe. Como pudo ser tamén, sen estar documentada, pero como pudo sair desa gubia deste escultor, esta outra imaxe dun Cristo atado á columna nun primeiro termo, aunque con tempo perdería o elemento da columna e reconvertiuse un pouco a súa iconografía nun Ece Homo, un Cristo coa presentación ao povo, non? Esta é unha talla que tamén formou parte das procesións da Semana Santa de Pontevedra e temos constatado, polo menos, a súa participación no Xoves Santo coa cofradía do Espírito Santo alo menos en dúas ocasións. Traio aquí os testemunhos gráficos do momento, non? Pois posiblemente polas características estilísticas tamén se irían da gubia de Esteban Zendón Buceta esta outra representación, como tamén é moi probable que o fixera este Cristo aspirante do que xa falamos ao comezo, que saca agora na actualidade a Confraría da Veracruz e Misericordia. Polo tanto, temos aquí 4 imaxes, dous delas documentadas, e as 4 moi posiblemente da autoría do escultor Esteban Zendón Buceta, un escultor importante. Tamén realizou obras, por exemplo, en Compostela, para o retablo principal de San Domingos de Bonaval, realizou a feitura de tallas para ese retablo. Isto leva a pensar, así o escribín nun artigo no Diario de Pontevedra, que este autor, este escultor, este tallista, podería ter realizado un ciclo pasionista, un ciclo de paixón para a cidade de Pontevedra. Bueno, todo isto a raíz do cadro de Casal Dourado de Carlos Sobrino Buigas, un Carlos Sobrino Buigas que tamén será autor da seguinte ilustración que traio, unha ilustración moi curiosa, moi valiosa, porque é unha ilustración incorporada nunha revista de fora de Pontevedra, a revista Mondariz, o suplemento a la temporada, publicada en 1916. Era unha revista de carácter mensual vinculada ao afamado establecemento de augas termais, non? De Mondariz. Nela, nesta fermosa ilustración, vemos a preparación, por así dicilo, coa Basílica de Santa María ao fondo, da procesión dos pasos, da procesión do Xove Santo, rodeada de dos sentís todos alrededor dos pasos. Uns pasos que podemos reconhecer algúns, por exemplo, aquí vislumbramos a famosa figura do Carracedo, unha figura que gozou de mala fama na sociedade pontevedresa, pois parece ser que non posuía as características estilísticas ou a calidade necesaria para un asunto tan serio. Tamén temos que reparar que trátase dun soldado que turra da figura do señor o que podría causar esa mala dirección que tivo na sociedade pontevedresa. Chegáronse a escribir coplas de satíricas a publicarse na prensa alrededor desta figura,
José Luis ten publicado un traballo moi polo miúdo sobre esta figura de Carracedo moi recomendable de ler. O Cristo xa caído coa cruz ao lombo e a figura do Cirineo completan este paso. Detrás del trouxen tamén un pouco a ampliación o detalle ese Cristo á columna. Actualmente na procesión dos pasos observamos esta iconografía no grupo escultórico da Flaxelación, que se conserva a imaxe do Cristo na igrexa conventual de San Francisco, obra de Enrique Carballido, mas poderíamos ter a duda que de cal era a imaxe do Cristo a columna da que falaba pois, documentos tan importantes como a tabla de cerimonias. Podería estar a duda entre dous, non? Entre dúas imaxes, como podría ser este Cristo a columna, do que xa falei, ou o que esta outra imaxe da que acabo de falar, que nun principio posuía este elemento da columna que despois co tempo o perdeu. Parece ser, pola ilustración, que moi probablemente tratábase desta última talla, máis que nada pois, pola disposición dos brazos, a ilustración o que amosa. Detrás deste Cristo a columna, o Cristo da coroación de espiñas, tamén acabamos de velo aquí, coa súa clámide e coa insinuada palma que devaleu o alcume de Noso Señor da Canela. Ben é certo que, bueno, o mellor Carlos Sobrino o representa un pouco máis melenudo, non? Ben, traio aquí un pouco para pechar este capítulo sobre o museo, a Semana Santa, a arte, pois dous artigos, porque é importante o labor de divulgación e de investigación alrededor deste fenómeno. Son dous artigos, un da feitura da autoría de Xosé Filgueira Valverde, que titulou, eran moi míticos estes artiguiños que el publicaba nos programas da Semana Santa de Pontevedra, este titulou trata sobre a visita ao museo, no Xoves Santo, a apoteosis eucarística de Rubens. A seu carón, outro artigo da autoría de Xosé Fuentes Allende, na revista xa extinta Punto de Vista sobre la pasión en el Museo de Pontevedra. Vemos como pechache un pouco o círculo porque a divulgación e a investigación alrededor deste tema resulta primordial. O certo é que non sempre a Semana Santa de Pontevedra gozou de moita consideración para os investigadores. Teño que dicir que es mesma, non o dicen ao principio, esqueceime, que esta mesma charla que estou presentando é un traballo conxunto que tanto José Luis como a min estamos a realizar alrededor do tema da Semana Santa, da arte, con algúns exemplos da Semana Santa pontevedresa. Moito do que estou a falar, moito dos exemplos, son parte do traballo e da espiscuda de José Luis. Teño que anotar que, co que se diga, pode servir a xeito de sérmolo de preámbulo dun traballo que esperemos ves a luz algún canto máis pronto, máis cedo, mellor, ainda estamos nunha etapa, digamos, de catalogación. Bueno, pois, o que digo, a semana, unha moi breve ollada historiográfica sobre a Semana Santa de Pontevedra, sí, atopamos algúns que outros artigos esparecidos por xornais ou en outros medios. É certo que a Junta Coordinadora, a propia Semana Santa, motivou a publicación de algunha revistinha, algúns anos onde intelectuais locais pois, publicaban as súas impresións ou algún pequeno estudo alrededor da nosa Semana Santa. Mas o primeiro traballo a ter en conta polo seu valor, polo seu metodoloxía, este que presento aquí, da Semana Maior en Antigua Pontevedra, obra de Enrique Fernández Villamil. Este Enrique Fernández Villamil foi un gran erudito valenciano que veu a parar a nosa cidade. Foi profesor de gramática e literatura no Instituto de Pontevedra, tamén director do Arquivo Provincial e da Biblioteca Pública, onde realizou unha labor tremenda. Hai que reparar que colleu unha biblioteca de 600 volúmenes e deixou unha con máis de 40.000. Tamén foi concelleiro da cidade ou, polo exemplo, presidente do Cineclube. Daquela, tanto o Arquivo Provincial como a Biblioteca Pública estaban xitos no Instituto de Pontevedra, no actual Valle-Inclán.
Este autor foi moi prolífico en obras relacionadas con Pontevedra, non? Por exemplo, sobre a Pontevella ou sobre a historicidade da capital, da capitalidade, a historia da capitalidade. Mas para o que aquí nos interesa hoxe, traio este Semana Maior en Antigua Pontevedra, que tal como indico, é un estudio pioneiro pola súa sistematización e procura das fontes primarias que alumeou futuras investigacións. O traballo foi publicado nos cuadernos de estudios gallegos en separata polo Museo de Pontevedra no ano 1952. Mais o alicerce, como dicea, para coñecermos a Semana Santa de Pontevedra, o é, sin dúbida, este traballo tutelado pola Universidade de Santiago de Compostela do amigo José Luis Ajeitos Míguez. Sin dúbida, o traballo fundamental polo que partir para ter unha referencia histórica e artística polo miúdo desta celebración. Unha acaída síntese deste traballo foi publicado na incente obra que editou Hércules de Ediciones en tres tomos sobre a Semana Santa en Galicia. A parte correspondente a Pontevedra foi editada no terceiro tomo e representa un moi acaído resumo do traballo de José Luis. José Luis que ten publicado, ademais, numerosos artigos sobre a Semana Santa pontevedresa, ao meu parecer, os máis acaídos na extinta revista da Fundación Cicloturística del Románico. Tamén foi guionista da documental Pasión en Pontevedra, que editou a Junta Coordinadora da Semana Santa, bueno, é un recoñecido dinamizador das nosas tradicións religiosas. Nos últimos tempos, pois, hai que sumar algúns nomes na divulgación, estudo da nosa Semana Santa. Quen lles fala foi o que pode, cando ten algo de tempo para divulgar. Tamén habría que citar Leoncio Fijó, Xosé Manuel Fernández Pereira, xa morreu. Algún que tamén outro traballo tutelado, académico, van completando este mapa da nosa historiografía. Tamén alguna, de reseñar alguna publicación elevada cara adiante por confradías con motivo de alguna efeméride ou porque, bueno, así o consideren. Todo isto para, xa vou que he coído que bastante pillado de tempo, era sintetizar na idea de que, seguindo os traballos de José Luis da historia da Semana Santa pontevedresa, que podemos dividir en dous momentos principais. Un, no que serían as primeiras referencias, o antigo cerimonial, barállase o dato a data de 1371, siglo XIV, baixa Idade Media, no que ao parecer o Concello podería haber organizado algún tipo de acto, procesión no Domingo de Ramos. Obviamente non conservamos testemunhos gráficos deso, por eso traigo aquí esta outra fotografía do Domingo de Ramos de 1958, cunha ateigada ferrería na bendición de Palmas e Ramos. A outro momento principal da Semana Santa de Pontevedra, bueno, todo o antigo ceremonial pasa por moitas vicisitudes, ata que finalmente tan só celebrase unha procesión, a do Santo Enterro, entra en certo declive este ceremonial. Entón, na altura de 1948, un grupo de entusiastas pontevedreses deciden restaurar o esplendor da antigua Semana Santa pontevedresa, non? Xa adiantou José Luis, que entre eles destacou a figura de Luis Pintos Fonseca, do que falaremos agora dentro un pouco. A partir entón de 1949, sorde o que podemos considerar o actual cerimonial da Semana Santa pontevedresa e actual, a Semana Santa tal e como a coñecemos hoxe en día. Sorden tamén os primeiros testemunhos gráficos, por exemplo, esta foto xa de 1950 da colección López Mayán, onde, como casualidade, vemos estes dous cativiños que levan capirote tamén, como fan tamén os irmáns maiores. Agora sabemos que as sete cofradías penitenciais, os pequenos, son ir coa cara descoberta. Ben, non me vou deter máis na historia, para iso xa, bueno, as referencias que citei, porque senón cómeme o tempo. Traio aquí un pouco o mapa confrade actual da Semana Santa pontevedresa, este é o emblema da Junta Coordinadora, falaremos despois do seu autor,
esta cruz latina, plana, verde musgo da Confradía da Veracruz e Misericordia, o escudo da Confradía do noso Pai Jesús coa cruz ao lombo, do que seguro nos falará José Luis na súa conferencia largo e tendido, o escudo, o emblema do gremio Meriantes vinculada á Confradía do Corpo Santo, a cruz de Santiago é o emblema escollido pola Confradía do noso Pai Jesús do Silencio, a cruz florenzada para a Confradía do Espírito Santo, estas ambas as dúas confradías fundadas en 1952, e ambas con carácter estudantil, pois a Confradía do Silencio foi promovida por un grupo de universitarios na Universidade de Compostela, e a Confradía do Espírito Santo, fundada por Filgueira Valverde, foi estivo sempre moi vinculada dende o inicio ao Instituto de Pontevedra, dai as letras IP no centro, a este Instituto de Ensinanza. O emblema da Cofradía da Nosa Nai da Maior Dor, cuso nombre completo é Cofradía da Nosa Nai da Maior Dor, Angustias e Noso Pai Jesús do Encontro, e tamén o emblema da Benxamina.